Pontevedra converteuse hoxe na primeira cidade galega que retira todas as honras de Juan Carlos I. O Concello decidiu eliminar o seu nome desta rúa, unha vía que pasará a coñecerse como Avenida de Virxinia Pereira. Por fin imos oficializar un acto de xustiza, un acto de decencia e un acto de hixiene democrática. Por unha banda, eliminamos do nomenclator de Pontevedra o nome de Xoan Carlos I, expulsando da honra do que supón ter unha rúa na cidade co seu nome. E, por outra banda, a memoria histórica e o feminismo van ocupar ese espazo, conquistarán un lugar da cidade un máis dos que xa ten conquistado por dereito e por xustiza. A decisión de retirar o nome de Juan Carlos I desta avenida aprobouse hoxe en pleno, a pesar do rexeitamento por parte do Partido Popular e do concelleiro non adscrito Goyo Revenga. Os populares aseguraron que este feito tomouse en base a informacións periodísticas e lamentaron que o goberno local faltase así ao respecto ao rei emérito. Pontevedra empieza a ser conocida más por sus insultos y agravios que por sus virtudes. Aquí, en este pleno, se nombró persona non grata a un presidente del gobierno de esta ciudad. Decisión que no dudo que fue caldo de cultivo para que después en nuestra ciudad hubiese una agresión que tristemente todos observamos. Y ahora se hace y se falta al respeto al rey emérito. Y hablamos aquí de lo que se habla es del insulto del pleno de Pontevedra. O malestar dos populares medraba ao ritmo que avanzaba o pleno. Un cabreo que rematou coa aprobación dos orzamentos municipais de 2021. O goberno local defendeu ditos presupostos, a pesar de que o Partido Popular asegurase que había numerosos erros na súa presentación. Uns orzamentos que teñen, como non podía ser de outro xeito, pois a COVID e a xestión da pandemia moi de fondo, non? Pero tamén pretenden ser uns orzamentos de futuro, os orzamentos da reactivación económica, os orzamentos do futuro da nosa cidade. Es verdad que esta tramitación es ilegal y presenta un defecto de forma tan grande, que cualquier empresa o cualquier persona que haga una reclamación al contencioso administrativo va a tumbar los presupuestos. Finalmente, tanto o cambio da rúa Juan Carlos I como os orzamentos municipais foron aprobados os secos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista.